En Radio Lalín, Deza Deportivo. E continuamos aquí no programa do Deza Deportivo e ás 2:20 da tarde novo espazo especial dedicado ao Trail de Vilatuse que se celebra o domingo 4 de xuño. Temos a varios convidados. No outro lado do fío telefónico a Milo Montilla. Moi boas tardes, Montilla. Hola, boas tardes a todos. E tamén nos acompaña aquí na nosa redacción Antonio Agulló. Moi boas tardes, Agulló. Hola, boas tardes. Outro dos convidados, Dani Fernández. Moi boas tardes, Dani. Moi boas tardes a todos. E tamén temos a Fátima Nogueira, representación femenina. Moi boas tardes, Fátima. Hola, boas tardes. Bueno, permitidme que fale en primeiro lugar con Milo, que o temos no outro lado do fío telefónico. Milo, como vai esa recuperación? Bueno, a recuperación xa está olvidada, esa lesión que tuven, nada, xa de cheo a preparar o máximo posible a unha competición que temos aí a 3 semanas vista e nada, que se poida. Díxome algún pasariño que estades facendo series polo Candán, cunhas pendentes destas que meten medo. Bueno, para min ter o Candán aí ao lado é para todos que nos gusta a montaña, digamos que é un paraíso tanto de disfrute como de entreno. Bueno, pois teño os mellores coñecedores, digamos, dese monte, pois botame un gran mago a hora de facer os adestramentos máis aceitados. Carreiras Ultra do Campeonato de España. A primeira será o día 10 de xuño en Asturias, a segunda tamén en Asturias, despois Cantabria e a derradeira en Lanzarote. Xa o tiñas complicado nas anteriores polas distancias e dificultade, pero quixeches máis. Bueno, que queres que te diga? Isto tírase e non sabe hasta onde vai a chegar. Entonces, estamos aprendendo e xa vos contarei, a ver que pasa. Milo, nas últimas ocasións que falaba contigo, falabas de retos pola idade que tes, xa sendo pai e aparte como deportista profesional que eres. Bueno, vamos a ver. Non é un reto, nin é para demostrar nada a naide, nin nada. Isto é un sentimento, algo que che gusta, algo que intentas facelo o mellor posible e hasta onde se chegue. Home, podías optar facilmente por carreiras de 10 km e non meterte algunha de máis de 40 ou 50 polo monte. Bueno, está claro que a estas alturas un ten que facer o que lle guste. Se disfruta no monte, ten que estar no monte. Por suposto, Milo, o trail galego, a que nivel está en relación a España? Bueno, vamos a ver, por tradición o trail galego ainda ten moito que medrar. Está claro que noutras comunidades hai carreiras desde fai moitísimos anos, como dicía, os 15, 20 edicións, e cando aquí pois un carreiras tan lonxevas e máis non se atopan. Pero despois a nivel de deportistas, pois hai moito deportista, hai moitos que teñen unha gran proyección que veñen novos aí. Despois pois temos o Arca, el Pidio, xente que ten moita tirada ademais no trae. Sí. Hai que felicitar a Arca se estivera escoitando. Bueno, hombre, todos os que estamos do trail sabemos o difícil que é facer o que fai, sí, señor. Milo, vas a estar no trail de Vilatuse non correndo, pero sí colaborando coa organización, polo que teño entendido. Vou axudar ao máximo bueno, tan pronto poida ali vou estar, pois porque faga falta e poñerme a disposición da organización. O estou vendo que van a dar a saída e vostede detrás. Algo me di que sí, colaborando así, pero no momento que ves a marchar los primeros vas a decir, vou detrás. Levas zapatillas, non vai a ser. No, que de ali a unha semana teño o campeonato e ca cabeza moi fría. Podes ir ao curto e facernos de lebre algúns. No, eso xa sabemos como é o conto. Bueno, que lle dice, aparte da organización que están aquí hoxe connosco, aparte do estupendo traballo que están a realizar, que lle queres dicir? Bueno, pois nada, eles xa o saben, o agradecido que estou ao club por acollerme, o cariño que me dan, o ben que me fan sentir con eles, e a verdad que dá gusto que haxa un club con esta, digamos, con esta fondo de querer facer como grupo, equipo, tendo todos o fin común, que é que gustarnos o deporte e o monte en concreto. Mola, mola. Sacrificio, espírito... E demás.
demás. E moito máis. Todo que se poida topar nun club, eles teñenos. Claro que sí, Milo, pois estaremos ao tanto das túas participacións nesas carreiras ultra do Campeonato de España, a primeira 10 de xuño en Asturias, pola zona de Covadonga. Creo que esa primeira, desexarlle toda a sorte, que continue disfrutando, como dicías antes, do teu deporte. Pois nada, pois gracias a ti, ao club e a todos. Bueno, para nós tamén é importante que vos tedes aí pois dando e axudando a que estas cousas pois teñan divulgación concreta. Unha aperta. Gracias a todos. Deica logo. Pois despedimos a Milo, continuamos con Dani Fernández porque hai que falar do clube Gramola GTR. En Ause o trae na comarca, pero o referente nestes momentos é o Gramola GTR. É así, Dani? Sí, bueno, o que intentamos é facelo o mellor posible, intentar satisfacer primeiro os nosos socios e despois a toda a xente que intenta colaborar con nós. Bueno, o principal deste club, ante todo, é o compañerismo. Pasalo ben, ter con quen salir ao monte, disfrutar do que temos aquí. Ao final, o candán é algo que quizás non ten o precio que se lle dá, é dicir, ten un precio inferior ao que realmente vale, pero bueno, intentaremos pouco a pouco facendo actividades e promocionando o que é o candán, que isto se revalorice. Dixa que non coñezan o candán, co mellor despois está masificado. A xente que empeza a coñecer o candán, despois volta, e despois vemos aí autobuses, como nas semanas pasadas que pasan o día inteiro. Sí, bueno, tampouco é iso que interesa, pero bueno. Fálanos un pouco da historia do clube. Bueno, este club naceu fai agora case 2 anos, e naceu ante unha xuntanza de amigos. Sabíamos que aquí en Lalín, fora de Lalín, nas zonas cercanas de Lalín, había corredores que estábamos empezando a correr na montaña, cada un por o seu lado. Pensamos que debíamos facer un club para xuntarnos todos e intentar entre todos levar isto adiante. Como xa se sabe, a unión fai a forza. Entonces, pois foi o que xurdeu. Creamos o club co único fin de xuntar corredores de montaña. Aquí queremos facer un hincapé en que o noso é un club de corredores de montaña, non é un club de andarines. Para iso aquí en Lalín temos un club con moita historia, con moito camiño andado, que é a Peniza. E nada, pois eso, animar o corredor de montaña, a xente que queira correr pola montaña, que é distinto a andar pola montaña, que aquí estamos abertos a axudar no que poidamos. Tamén outro obxectivo do club é darnos a ver no tema da Federación de Montaña. Temos información da man de que o corredor de montaña a nivel de federación non estamos representados como debemos. Sabemos que a Federación de Montaña traballa, aglomera todo o que é o relacionado coa montaña, como pode ser a escalada, como pode ser a andaina, como pode ser moitas seccións, e o corredor de montaña, como somos un número moi pequeno a nivel galego, quedamos atrás. É dicir, o tema da escalada ten moito peso na federación, tema de andarines, corredores ou, bueno, clubes galegos como os Celtas de Vigo, como o Xistra, esos son clubes con 600 licencias. Claro que está que a maioría andarines, pero é dicir, o que queremos é que intentar que o corredor de montaña teña a súa representación na Federación Galega para ter un peso que agora mesmo falta. Creemos que nese aspecto temos moito que mellorar. Cuestión de tempo. Sí, saberás. Supoño que sí. Boa aclaración a que facías antes en canto a clube de montaña. Que número de integrantes están na actualidade? E subindo? Sí, ahora mesmo estamos cerca do medio centenar de socios, de persoas que nos axudan. Temos socios de todos os niveles, bueno, de todo Galicia, non só de Lalín. Somos un club que acollemos cos brazos abertos a calquera corredor. Temos corredores da zona de Vigo, corredores da zona de Melide, de todos os lados. Eso creo danos que pensar, e supoño que será así, de que é que estamos a facer ben as cousas. Nada. Seguro 100%, pero faltan máis rapazas. Fátima, contanos a túa experiencia dende cando empezaches. Eu xa tive a oportunidade de correr algunhas veces. Ten unha progresión impresionante, pero que mellor que a propia Fátima para que convide as rapazas. E por que engancha tanto o tema do trail? Pois a ver, a mí sempre me gustaron o que ven sendo as saídas de sendeirismo e demais. Bueno, pois gracias a un bo amigo que me meteu así o gusanillo por comezar a probar a correr polo monte, coñecín os que ahora son meus compañeros de equipo da Gramola
E bueno, aí estamos. Foi inicial e non parar. Sí, no, a verdade é que engancha moito. Se che gusta a montaña, eu animo a mulleres sobre todo, porque claro, por exemplo, no equipo pois queremos contar con máis representación femenina, pero bueno, homes tamén, se lles gusta o monte, todo é comezar. A verdade é que todo é comezar. E o Candán eu realmente non o coñecía como agora, estou encantada e non me canso de coñecer novas rutas e a verdade é que é precioso, é un lugar que hai que disfrutalo. É duro pero gratificante o tema da montaña. Sí, a ver, é duro, é unha competición, bueno, pero a ver, cada un ten que ir ao seu ritmo, pouco a pouco vas progresando. Si que son competicións duras, pero é iso, acabas e quedas, bueno, con unha sensación increíble. Contanos así algunhas das probas que participaras, porque recentemente, o dicíamos aquí, no Deza Deportiva da Radio Lalín, acababas o primeiro posto nunha proba, xa estás aí, metida entre as mellores. Os que te coñecemos esperábamos esa progresión porque sabemos do disciplinada e o que che gusta este deporte, pero contanos así algunha experiencia de algúns dos trails que fixeches, que o ano pasado, por exemplo, vivimos unha experiencia que non vamos a borrar da mente, o trail do Courel. Hai trails fermosísimos que merecen a pena, o caso do trail de Vilatuse. Sí, bueno, o do Courel foi a verdade que, bueno, tivemos un pouco de mala sorte porque chovera os días previos, ou non sei se xa as semanas, aquelo era, bueno, demasiada lama que, joder, a ver, o bonito tamén do monte é ter ocasión de correr algo, non só de, como din, agatuñar polas pedras, de descender. Bueno, é unha experiencia diferente, teste que supóis amordar e así faste máis duro tamén. Escoitar moito o corpo, xa dende o inicio. Claro, sí. Eso é unha prova po corpo increíble. Este ano tampouco estou competindo moito. O ano pasado, creo que recordar que só fixen dous trails cortos. Vilatuse e Courel. Vilatuse e Courel, sí. Fixen unha competición tamén así de asfalto, pero bueno, máis por ir entrenando. Hasta agora o trail así que máis me gustou non é por tirar pa casa, pero foi o de Vilatuse, sin dudalo. Opino igual. Sí, non, aquí non hai comparación. A ver, tampouco salín moito, non? A outros lugares, pero bueno, este ano, non sei, o de Sada tamén me gustou, a ser así pola costa, bueno, é diferente. A ver que din aquí Dani e Antonio, que están habituados a correr trails. Que vos parece o trail de Vilatuse? Sendo obxectivos, refírome. Algo ten, non é porque sesamos de aquí, porque o Courel fala maravillas, máis pequeno, pero igual o máis fermoso. Bueno, o trail de Vilatuse faise no entorno do Monte do Candán. O Candán, a parte da súa paisaxe, ten un valor etnográfico importante. É unha zona de minas, onde había moitos camiños vellos que utilizaban os mineiros e atallos que utilizaban os que asistían ás minas, camiños, sendeiros do gando. Polo tanto, quizá que a rede de sendeiros que ten o Candán é moito máis grande que, en relación á superficie máis densa que a que poida ter o Courel. Por eso, a oportunidade ou a posibilidade de movimento no Candán é maior que no Courel. Digamos que é como un Courel en pequeno, pero con moita densidade de redes. E Dani, vostede, que xa ten pisado Galicia inteiro en canto a trails. Sí, eu opino igual que Antonio. Hai carreiras bonitas por aí e duras, pero Vilatuse está entre esas. Non temos nada que envidiar nin ao Courel, nin a Chandrexa, nin a outras probas que se desarrollan a nivel galego. Imos a falar do voluntariado. Que vos parece? Porque é un papel, ese traballo que está na sombra, pero que sen voluntarios non hai trail. Efectivamente. Isto non se pode concebir sin o apoio do voluntario, que é un traballo que sempre está na sombra. Parece que non, pero ao final o corredor é o que máis valora. O corredor vai correndo e ver que en cada cruz hai unha persona que o está animando, que se sinta acompañado en todo o seu recorrido. Eso é moi importante, e que a xente da zona valore positivamente a competición que está habendo nese momento na súa zona é moi importante. O corredor que ven de fora nota esa proximidade, e iso é o que fai a carreira grande, é o que fai que a xente teña gana de vir, que o boca a boca vai afluindo e isto poida ir aumentando como así esperamos. Toda esa xente aí colaborando que fan grande un trail. Sí, para ser voluntario non fai falta ter un cometido especial de dicir teño que estar aquí facendo isto, non, solo con que te achegues e animes xa estás dando un apoio importante. Nos, aparte deso, pois temos a través da páxina do Facebook, temos aí un enlace para poder facerte voluntario do trail de Vilatuse e colaborar dunha forma un pouco máis activa, pero só o feito de ir ese día ali e animar
é suficiente. Como se fai, quizá que sea a diferencia que ten o trail en Galicia respecto a outras zonas de España. Os trails que son grandes son porque a xente que está ao redor a fai grande. Xa van 5. Sí, xa van 5. Ainda lembramos a nocturna. Sí, alá quedou. Sí. O certo é que falan moito da nocturna. A min recórdame moitas veces, oye, e a nocturna que bonita era e tal. Pois, oye, si, ao mellor algún día hai que facer unha nocturna. É perigosa, algo perigosa. Sí. Bueno, traída ao Bran non sería peligrosa, claro. Pois aí queda outra opción. A ver se facemos bo desta, e vamos centrarnos nesta a ver como sale. Dani, vostede vai a participar no Trail de Belatusi. Bueno, aquí somos 3 de 4 participando. Sí. Recomendación, toda esta xente que vai a facer por primeira vez un trail, que saiba a xente que non ten nada que ver cunha carreira ao mellor de 10K. Sí, aí hai que facer unha pequena reflexión, bueno, informar sobre todo a xente, máis que nada a xente que está dudando entre irei, non irei, como será eso, como será o Candán, que podo esperar ali. Bueno, a proba larga xa todo o mundo sabe que é unha proba que hai que deixalo un pouquiño a xente que xa está acostumbrada. É unha proba que o primeiro corredor pode ir a redor de 4 horas e o grosso dos inscritos irase a 5 e pico. Desde aquí, desde a organización, animamos que a xente se escriba a proba pequena, é dicir, a proba a xente que vai probar, unha proba pequena de 7 km, unha proba que o máis duro da proba é hasta o primeiro avituallamento, hasta que chegas ao pueblo de Bustelos, aí é onde se acumula o 60% do desnivel. A partir de aí quedanche 10 km con algunha subida, non se pode olvidar de que estamos no monte, estamos no Candán, isto non é salir ao asfalto, correr ao llano, pero bueno, salindo con calma os primeiros 5 km, 5 ou 6 km, a partir de aí pódese disfrutar, e o que queda disfrutar é os últimos 4 ou 5 km xa para correr e acabar a proba e pasalo ben. Quedou clarísimo. Hai que ser reservóns, como dicía na presentación Antonio, e despois disfrutar do trail, e se estás en forma, pois chegar ao 100%. Fátima, vostede para as rapazas, aí Dani representando o cadro masculino, vostede en canto as rapazas, que se inician, que lle dirías? Primeiro que hai que comezar pasiño a pasiño. A min que Belatusi como para ser a primeira igual me parece un pouco exixente. Sí, a ver, se é a primeira vez que vas ir ao monte ou estás un pouco verde, pois igual a andaina fai parte do percorrido curto e a verdad que, bueno, pois podes aí tamén se che dá un correanda, podes facer un correanda, non? Como se lle sole chamar, e bueno, pois é unha maneira de ir comezando e se participas ese día, despois desfrutas do resto da xornada no Pozo do Boi e, bueno... Que aparte é unha cousa, non queda mal o mellor alguén que se estree, que faga os primeiros kilómetros andando e o resto correndo. Ata pode facer un bo tempo, Agulló. Sí, bueno, podríase facer sin problema ningún, e o trail curto pois ten tamén esa vocación de ir introducindo a xente. O trail longo xa ten tempos de corte, co cual chegará un momento que o que non chegue nun tempo determinado a algún dos puntos que a organización vai establecer, pois lóxicamente ten que se retirar. Eso vai nuns tempos que se consideran pois que esa persona vai a ter moitas dificultades ou unha imposibilidade de chegar ao final. Recomendacións, o digo porque hoxe está o día ideal, entre comillas. Sí. O día 4 de xuño, imagínense, se fai moito calor. A medida que vayamos tendo un diagnóstico meteorolóxico, pois irase facendo máis a recomendación máis fiable, pero bueno, para o trail longo, sobre todo, o corredor debe ir provisto de algo de avituallamiento para el, de auga, aparte do que tenga dos avituallamentos que establece a organización, que son como máximo cada 6 kilómetros, pero hai que darse conta que se nunha distancia de 5 km tes un desnivel de 400 metros, pois se isto che sucede contra o final da carreira, pode ser que non haya avituallamento que che chegue. Por tanto, é recomendable que, en función de como veña o tempo, sobre todo se hai calor, que se recomende levar mochila, paraventos, estas cousas. Riobó, Arca. Eu estou no imaginando de todo. Sí, a ver, son Riobó, Arca, son dous dos mellores corredores a nivel galego. Riobó xa está inscrito, Arca contamos con el como ven sendo habitual nestas últimas edicións. E bueno, esperemos que ese plantel se sume máis xente importante. No campeonato galego temos como referencia, xa están inscritos Riobó e Arca, está Martín Lestón, temos o noso compañeiro de equipo Marcos Fernández, que tamén suele estar aí arriba. Temos a Elpidio, é dicir, queremos que esta xente, unha vez que pase este campeonato galego deste fin de semana,
pois o seguinte será Viletuxe. E os da zona dando a talla. Xa para rematar, outra parte fundamental nun trail, si falábamos dos voluntarios, da organización, pero sen empresas sería inviable. É dicir, aquí isto ten un mínimo de custos e o objetivo principal deste trail, o fondo da cuestión, é de manter limpo, respetar o monte, e dai que hai que resaltalo por riba de todo. Estas dúas cuestións xa para rematar, Antonio. Pois si, agradezco que poida falar desto. Sí, desde fai 5 anos isto iniciouse con unha iniciativa que tivemos a través da organización de Vilatuxe Trail de revalorizar a Serra do Candán, o Monte do Candán, un monte próximo que, por outra parte, é descoñecido a moitos que son daqui da zona. Está claro que para querer ya algo hai que conocelo, non? Entonces, unha maneira que se nos ocorreu dentro da organización de Vilatuxe Trail foi organizar un trail para invitar a xente a que desta maneira entre no monte e coñezca pois un xardín que ten ao lado da casa, non? E se atreva con isto a disfrutalo desa maneira. Ben, a andaina empezou fai 5 anos, empezamos con Galicia Máxica e hoxe xa andamos nós solos facendo esta organización. E esta organización, claro, non sería posible se non tiveramos a colaboración de certas firmas que, bueno, teño medo que se me olvide algunha, pero Embutidos Lalinense, que sempre estiveron aí, La Gramola, produtos da zona, Mel de Zobra, Melo Cortizo, Melo Carrasco, Run Rock, a tienda de roupa, Queixo Valido, Queixo Vilaga, Calecoi, Gadisa, Coretti, restaurante La Robleda, restaurante O Cruce, e bueno, espero que non me haya olvidado de ningún por aí, pido perdón se me olvidou algún. Un aplauso xigante destes para darlle as grazas a esas empresas colaboradoras e sobre todo a vos, os que desinteresadamente organizades un evento para o disfrute de outros. Que estamos falando dun trail de Vilatuxe o día 4 de xuño, un evento que vai a ser unha festa. Quedarvos con este dato, o día 4 de xuño vai a ser unha festa no Deza. Pois se todos disfrutan, nós estamos pagados. Xa, pero o traballo poñedes vos. E hai que recoñecelo públicamente. Si, son moitas horas de traballo. Que estades aí podando nestes días e ao mellor podías estar paseando, facendo outras cousas e hai que valorar. Por lo menos en Radio Lalín nos gusta agradecer a xente cando facedes eventos deste tipo que grazas a vos, Candán vai a ser un ano máis un referente a nivel galego. Só para rematar quería dicir unha cousa, un chamamento primeiro a todos os atletas a que participen. E os que non participen, que fagan aínda máis unha festa deste trail do Vilatuxe. Quero facer ese chamamento público dende o Deza Deportivo da Radio Lalín a toda a xente que non participe, que vaya cos seus pais, avós, fillos, con toda a xente aí a animar os participantes e facer grande a festa desta quinta edición do Trail de Vilatuxe. Parabéns, Agulló, Dani, Fátima, disfrutade. Gracias. Parabén sobre todo a vos por darnos esta oportunidade. O noso grande área. Sorte. Gracias. I'm in love with your body.